As dietas e os hábitos saudables seguen marcando o debate sobre a saúde. Cada vez máis persoas pregúntanse que é máis efectivo para adelgazar, se a dieta ou o exercicio, mentres medra tamén a desconfianza cara a solucións rápidas como os fármacos. As dietas seguen a ocupar un lugar central nas conversas sobre saúde e benestar. Cada vez son máis as persoas que reflexionan sobre os seus hábitos alimentarios e sobre cal é a mellor maneira de manter un peso saudable sen poñer en risco a saúde. Seguindo esta liña, moitas persoas acoden a diversos métodos para lograr os seus obxectivos de pérdida, pero a cuestión principal faise latente. É mellor a dieta ou o exercicio? Na rúa, a resposta reside no equilibrio. Boa alimentación e exercicio, imagíname que axuda a todo. Hai que ter un equilibrio, pero unha dieta é moi importante, sí, pero hai que ter un equilibrio. Porque podes ter unha dieta moi boa, pero se tes unha vida sedentaria non sirve de moito. As dúas cousas. Unha cousa separada da outra non vai. Porque é o máis sano. E ademais, eso, se queres perder peso, pero mantener o tono, tens que facer exercicio. E para manter unha dieta equilibrada hai que ter en conta factores importantes, como por exemplo a constancia. Saber comer ben, pero non quitar as comidas boas, non? O McDonald's, por exemplo, xa sabes, hai que comer ben, pero eso, un equilibrio de todo. Comer de todo. Comer de todo. Outro dos aspectos que xera debate é a utilización de fármacos para lograr adelgazar, algo que xera principalmente desconfianza. Fármacos para baixar de peso, porque xa se está vendo que non dá resultado. Non, a verdade que non. Porque as persoas que coñezo que proban non vexo os resultados, entonces paso menos. Non creo que sexan vos. Non sei, penso que non. Si foran vos, os darían na Seguridade Social. Os profesionais lembran que non existen solucións milagre, a clave está en adquirir hábitos sostibles no tempo, porque máis alá de perder peso, do que se trata é de gañar saúde.